Estes son algúns dos máis de 2.500 traballos de alumnos galegos que participaron na última edición dos Premios Muralla que concede el Progreso de Lugo e que xa van pola edición número 25. O xurado, presidido pola responsable do Grupo El Progreso, Blanca García Montenegro, e no que participou o deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, destacou o coñecemento dos problemas do mundo e que mostraron os escolares nos debuxos e redaccións que presentaron o certame. Os Premios Muralla recibiron traballos de alumnos de ata 12 anos de 45 colexios de toda Galicia. Presentáronse 2.223 debuxos e 345 redaccións. Os centros escolares recoñecidos foron o Divina Pastora Salesianos e os Franciscanos de Lugo. O elemento que se repite en todos os traballos é a muralla romana, que sirve de escenario para as peticións de que chegue a paz, así como reflectir ideais de unidade ou solidariedade entre as persoas. O gañador en redacción foi Anxo Pereira, do CEIP de Castrelo do Miño, en Ourense, e Nazaret Pías, do Chester College de Teo da Coruña, en debuxo. Cada gañador recibirá unha viaxe cultural a París para 3 persoas e 500 euros. Os seus titores recibirán tablets e os seus colexios un equipo informático para as súas aulas.